Hola, boas tardes a todas e moitísimas grazas por vir a esta charla tan super interesante. O primeiro que quería dicir é que somos a Asociación Feminista Asturias, somos unha asociación feminista, abolicionista de corte anticapitalista. Nada, temos este local desde fai relativamente pouco, temos pensado facer este acto e outros moitos máis, todos super interesantes, sabedes, que por iso estades aquí. Nada, vou a comezar presentando a compañeira Naomi Ferreira. Naomi Ferreira militou en distintos grupos de mocidade estudantís de corte anarquista e dende este se entrou en contacto co movemento kurdo. Comezou a traballar dende Europa con persoas organizadas na diáspora. É cofundadora da plataforma Barán Galiza, que fai homenaxe a un mártir ourensán. Viaxou ao Kurdistán a primeira vez uns meses na zona de Irak, onde estivo nas montañas coa guerrilla e coa sociedade organizada. Máis tarde desplazouse a Rojava, onde formou parte de estructuras de autodefensa e de diferentes espazos de mulleres como a vila de Ninguar e a área de diplomacia chamada Congra Star. Estivo en total, como penso que en 2 anos entre unha cousa e outra. Bueno, nada máis, agora nos quedamos coa súa presentación e me vou levantar e vou a poñer aí. ¡Bravo! Vou introducir un pouquiño as cousas das que vou falar. Nada, comentar que parto do facto de que aquí en Galicia non temos movemento kurdo, entón entendo que temos unha falta bastante grande de coñecemento, non? Entón o que quixen facer esta charla é super básica e a parte centrada sobre todo nas estructuras de mulleres. Entón o que vou facer primeiro é falar un pouco do que é en si en Kurdistán, o territorio, o porqué o territorio está así. Despois vou pasar a falar do PKK. Bueno, unha cousa está ligada con outra, non? Dentro do PKK vou a centrarme nos temas teóricos, políticos, non todos, senón os 2 máis importantes, que son os que nos van a servir para entender un pouco o que pasa a día de hoxe en Rojava. Despois pasamos directamente ao territorio sirio. Vamos a falar un pouco dos antecedentes da revolución de Rojava, o estalido da propia revolución, vamos a falar un pouco das estructuras que temos a día de hoxe e despois xa paso a centrarme na parte das mulleres, non? Vale. Pois, bueno, isto que temos aquí é o territorio do Kurdistán. Cando falamos do pobo kurdo, estamos falando do pobo máis grande sen estado propio, sen país recoñecido. Temos aquí estes 3 tratados que son moi importantes e vamos a centrarnos a parte da historia da Primeira Guerra Mundial. Temos primeiro o Tratado de Sykes-Picot, non sei se pronuncia moi ben así, pero bueno, algo parecido. Este vai ser un tratado secreto no que asinan varios países e repártense o territorio do Imperio Otomano. Neste tratado está contemplada o territorio kurdo, a existencia dos kurdos como tal. Este tratado non chegou a ter vixencia, entón pasamos ao Tratado de Sèvres, que en 1920, bueno, neste tratado tamén vamos a ter contemplada a existencia do pobo kurdo, concretamente no seu artigo 26, fala da localización, da existencia do pobo en sí. Estamos na época da caída do Imperio Otomano e este tratado non vai a chegar tampouco a estar vixente porque Kemal Atatürk non acepta asinalo. Entón pasamos ao Tratado de Lausana. Neste tratado sí que vai haber unha repartición, cando nace a Turquía moderna e vai a ter o territorio tal e como vemos a día de hoxe. O Kurdistán queda dividido en 4 partes. Unha parte do Kurdistán vai estar baixo o territorio do Estado turco, outra parte do iraní, outra parte do iraquí e outra parte do sirio. A partir disto, vamos a falar do desenvolvemento do Estado turco, a Turquía moderna. Temos aquí a este señor que é Kemal Atatürk, que vai a levar a cabo unhas políticas xenocidas contra os kurdos e tamén outra poboación como é a Armenia, entre outras. Basicamente, o que vai a facer este señor é dispersar os kurdos dos seus propios territorios
vai a prohibir a súa lingua, hai sitios inaccesibles aos que vai a construir carreteras para poder levar a cabo isto. Despois vamos a falar das teses históricas turcas, que isto, bueno, é unha definición moi clara das políticas que levou a cabo este señor. Nelas fala dos kurdos como os turcos das montañas. Isto que quer expresar? Que como que os kurdos son turcos incompletos, turcos defectuosos, ¿no? Son unhas persoas que por cuestións xeográficas viven en un territorio montañoso e son como bárbaros. Bueno, estas cousas aquí tamén as sabemos moi ben, ¿no? Que temos moitos aspectos de comparación, ¿no? Que somos os galegos co que son os turcos, ¿no? Nós tamén somos a xente que coida das vacas, ¿no? En moitas ocasións históricas para o resto do Estado español. Pois, bueno, aquí este señor Ataturk desenvolveu estas teses. Despois, como comentaba antes, fixo un traballo de xenocidio ao longo de toda a rexión do Kurdistán de Bakur, o Kurdistán ocupado por Turquía, e temos no 1938 a derrota efectiva das insurreccións da resistencia kurda no territorio. Ocorre concretamente en Dersim. Temos aquí a imaxe dese acto histórico, ¿no? Isto todos son os soldados turcos e isto é a poboación kurda. É algo do que se fala bastante pouco, pero, bueno, aquí o señor Ataturk desenvolveu campos de concentración, tamén hai fosas comuns onde hai un montón de asasinados, bueno, non só de este momento concreto, sino de todo o período no que terminou a poboación kurda. Vale. En todo este contexto de xenocidio kurdo, de prohibir a súa lingua, prohibir a súa cultura, prohibir a súa existencia, de ser perseguidos polo simple facto de ser kurdos, nacen os movementos de insurrección, de resistencia. Vamos a destacar o PKK, ainda que hai outros, porque o PKK nos vai a dar o que as bases teóricas e prácticas de cara ao que vamos a ver en Rojava, ¿no? Vemos que o PKK é fundado en 1978. Vamos a destacar, dentro de varios creadores, estas dúas figuras. Temos a Sakine Jansis e a Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan é o líder político e teórico do PKK. Actualmente atópase en prisión dende hai máis de 20 anos, froito dunha conspiración internacional de Turquía con outras potencias. Básicamente está en prisión porque Turquía ten ambición de entrar na Unión Europea e asasinalo tería implicado que non podería entrar na Unión Europea, non? Sería unha das cousas que lle cortaría por ter pena de morte. Entón estivo aí nese punto de que facemos con el? Pois a día de hoxe Öcalan está nunha illa prisión que se chama Imrali e está illado dende hai máis de 20 anos. Contáctase con el a mellor cada 2, 3, 4 ou 5 anos, depende de como lle apetezca o Estado turco. Sakine Jansis é unha muller moi importante porque desenvolveu teorías das que vou falar despois, como é Genealogy. Ela estivo nas montañas coas mulleres e tamén estivo traballando coa diáspora en Europa. De feito, ela foi asasinada en París a mans de servizos secretos turcos. Tamén destacar o nacemento da guerrilla do PKK, que, bueno, ao principio era unha guerrilla simple, por así dicilo, simplemente 1% da guerrilla eran mulleres, e máis tarde nacería unha facción exclusivamente de mulleres, que a día de hoxe coñécese como YGA esta, e despois está GPG, que serían os homes. Comentar que nos inicios non están estas, senón que temos 1000 fundacións, é bastante complicado de explicar o movimento, porque por cuestións de legalizacións, que se hai que cambiar non sei que, pois hai un montón de siglas, un montón de banderas, organizacións. Vale, agora vamos a pasar a falar dos temas de teoría política. Quero falar do confederalismo democrático
e de Genealogy. Se ben o PKK ao principio era un partido de liña marxista-leninista, co desenvolvemento da súa historia e co desenvolvemento de sucesos non só no Kurdistán turco, en Bakur, senón nos transportes de Kurdistán e Oriente Medio, baixo influencia deste home que é un anarquista que é Murray Bookchin, Öcalan, dalle aí un pouco a cabeza e crea o que é o confederalismo democrático. É unha crítica ao Estado-nación. Pretende ser iso unha solución para a cuestión kurda, para Oriente Medio, e ele considera que se pode extrapolar ao resto do mundo, pero considera tamén que é moi importante que miremos as especificidades de cada territorio. Vale. Vamos a ter tres eixos centrais. Primeiro vamos a falar do que é a democracia directa, non? Unha organización política non estatal. Unha cousa moi importante de puntualizar é que Öcalan non consideran propicia, por así dicilo, a abolición do Estado como tal, senón a organización do povo a marxe do Estado. É dicir, crear unha estrutura a marxe do Estado que faga o Estado inútil e que se teña que disolver por sí só. Isto é moi importante telo en conta porque despois tamén, a hora de ver un pouco o proceso lineal de Rojava, vamos a ver como as estruturas que se crearon tanto antes da Revolución como durante o proceso da Revolución van a seguir un poquinho este fin. Se temos un movimento que ao inicio facía este traballo, pois vamos a ver que a día de hoxe fai un traballo tanto diferente, non? Porque é como que vaise desintegrando para dar paso ás propias estruturas do povo organizado. O ecoloxismo tamén é moi importante. Sempre que, bueno, de feito, falaremos de Jingwar, a aldea das mulleres de Rojava, que está construída destes tres pilares. Veremos como para eles é moi importante cuidar a terra, vivir dun xeito que nos permita ter recursos pero sen caer no capitalismo. Despois falaremos da liberación da muller, que Öcalan considerou isto un pilar básico para unha revolución. Cando fala da muller como a primeira colonia, non? Liga o Estado e o capitalismo a opresión da muller. Por tanto, dentro do confederalismo democrático propón a necesidade de que as mulleres se organicen, creen as súas propias estruturas e sean a vanguarda para que un proxecto revolucionario poida sair adiante. Agora vou pasar a falar de Genealogy. Genealogy, como pon aí, aquí abaixo, Gene máis Logi. Gene sería o significado en kurdo e muller, e Logi sería ciencia. Genealogy é a ciencia da muller. Para falar das orixes de Genealogy, realmente nos vamos a remontar aos textos de Abdullah Öcalan, onde non o propón teóricamente en sí, pero sí que o menciona. Son as compañeiras das montañas, con Sakine a cabeza, a compañeira da que falei antes, as que levan a cabo todo o traballo de pensar, de construir as bases de Genealogy nas montañas. Algo que considera moi importante porque a vida nas montañas é unha vida libre. Non tes as opresións, non tes os dictámenes que tes, por exemplo, nunha cidade ou dentro da sociedade capitalista en sí. As compañeras guerrilleiras dentro da montaña viven baixo as súas premisas políticas porque elas crearon a súa propia sociedade aí, que despois eso é o que pretenden trasladar abaixo, por así dicilo, a xente de Rojava, a xente das vilas, dos povos e das cidades de Bakur. Tamén falar un pouco de que a raíz de toda esta organización de estruturas autónomas das mulleres nace o que, a día de hoxe é KGK, que, como comentaba antes, anteriormente vamos a ter outros nomes, pero, para que teñamos referencias, os comento esta. Genealogy é unha crítica ao xeito de desenvolver as ciencias sociais na nosa sociedade. Elas decátanse de que cando falamos de temas de historia, de economía, do que sexa, está todo feito dende unha mirada androcentrista. É dicir, todo está feito dende a perspectiva dos homes, dende a perspectiva do poder. Polo tanto,
consideran a necesidade de desenvolver unha ciencia feita por mulleres onde se conta, se analiza dende a nosa propia visión para eliminar todas as cousas, todas as modificacións en favor do masculino. Nada, temos aquí todas as áreas que trata Genealogy. Comentar que esta ciencia está desenvolta en diferentes continentes, está tanto na parte do Oriente Medio como en Europa, en Rusia. Se vamos a Rojava, podemos atopar Genealogy como unha carreira dentro das universidades. Nas escolas é unha asignatura. Todos os rapaces e rapazas estudan Genealogy. Vale. Aquí vou falar un pouquiño do que son as teorías principais e despois vou a propor unhas teorías secundarias, non? Falan de diferentes rupturas, non? A primeira ruptura sería a ruptura sexual en canto á historia antiga, porque o que fan as compañeiras, sobre todo en Oriente Medio, non? Que é un territorio moi rico en cuestións mitolóxicas, pois fan un análise de como foi desenvolvendo o tema da religión. Falamos dun punto no que primeiro as mulleres estaban moi presentes nas sociedades, e iso podemos extraelo dende as deusas, por exemplo, fan análises do que son as deidades. Vais vendo como primeiro temos a par o home e a muller, e despois a muller pasa a estar detrás e despois pasa a desaparecer, non? Entón, aí fala da primeira ruptura, non? O noso borrado nese momento. Despois fala da segunda ruptura, que fala o capitalismo, o Estado, a escravitude, non? Ese momento no que nace tanto o Estado como se adapta ao capitalismo, como caemos nesas dinámicas, e despois pasamos á terceira ruptura, que é matar o macho dominante. Isto xa é unha proposta que elas fan que implica que se ven nós como mulleres temos que facer esa doble tarefa, non? De ser militante dentro dos nosos movimentos, tamén temos que ser militantes contra o patriarcado. Isto non é algo que non implique que os homes tamén teñan que facelo. Matar o macho dominante é unha tarefa que teñen os compañeiros. Fala da necesidade de que todos os homes reflexionen das súas actitudes, das actitudes que ven ao seu redor, e cambien iso. É importantísimo responsabilizar os homes tamén da abolición do patriarcado. De feito, comentar que dende hai moitos anos nas montañas os homes do PKK e incluso ás veces homes da sociedade poden subir a estes centros e reciben educacións sobre este tipo de cousas, onde teñen que hacer reports, documentos, non? Sobre o que ven, analizarse, autoanalizarse para así intentar desfacer todo o que teñen dentro. Vale, bueno, como vos comentaba, temos aquí outras teorías que son así un pouco menos principais, pero non menos importantes. A convivencia libre, a ética e estética e a autodefensa. A convivencia libre é moi importante tamén porque fala de como debemos saber relacionarnos entre nós, non? Vivir non só entre mulleres, senón tamén cos nosos compañeiros homes. Vale, o tema ética e estética está ligado á cuestión da beleza interior, non? Porque eles din que sempre hai como unha suposición, unha contraposición, non? Sobre a beleza estética en sí e a interior, pero que realmente deben de ser unha. Despois a cuestión de autodefensa, que tamén vai ser moi importante na cuestión de Rojava. Cando falamos de autodefensa non é algo simplemente físico, senón que tamén é algo mental. Temos que saber defendernos das situacións patriarcais, non simplemente físicas, senón darnos conta do que nos está pasando, como xestionalo,
que tamén vai a levar a parte de físico, pero non é tan limitado. Vale. Vou a falar dos antecedentes de Rojava. Primeiro comentar que o pobo kurdo leva autoorganizándose fora do que son as estruturas revolucionarias desde hai moito tempo, que baixo o réxime sirio, ao igual que ocurriu baixo o réxime turco e os outros dous, tiñan prohibida a súa lingua, tiñan prohibida as súas manifestacións culturais, levaron a cabo, os estados levaron a cabo políticas contra a propia minoría kurda. Todo isto fai que a poboación autoorganícese. Vamos a ter xente celebrando en secreto, por exemplo, o Newroz, que é o ano novo kurdo. Vamos a ter xente dando clases de kurdo a crianzas, tamén as agolladas. Froito de todo iso, e ademais froito dos esforzos das compañeras das montañas, vamos a ter o nacemento do Partido Democrático en 2003. Vai ser como a fracción do PKK, pero baixo o Estado sirio, en Rojava. Falar tamén un pouco do levantamento de Camislo, porque é unha insurrección, non? Vai ser unha resposta á poboación kurda, vai ser un cambio de chip á poboación, vai a ser tamén un pouco o catalizador de cada revolución de Rojava. Que pasou en Camislo? Como vos comentaba, o Estado sirio levaba a cabo políticas contra a poboación kurda. Dentro desas políticas tamén está a enemistade entre árabes e kurdos. O que facían é enfrentalos. No ano 2004, na cidade de Camislo, ten lugar un partido de fútbol no que xogan o partido local kurdo contra un partido árabe. Por cuestións de provocacións, isto rematan unhas pelexas entre ambos equipos. O que fan as autoridades, a policía siria, é axudar aos árabes. Como resultado disto, 30 persoas kurdas perden a vida. Dende ese día vai haber unhas revoltas, levantamentos contra o réxime sirio, e a sociedade vai se decatar de que precisa ter autodefensa, poder protexerse dos ataques do Estado sirio ou outros grupos. Comentar que, a pesar de que pasou isto, a día de hoxe, todos os anos, o mesmo día, na cidade de Camislo, celebrase un partido de fútbol amistoso entre kurdos e árabes, que é un xeito de mostrar que xa rematou esas movidas do réxime e todas as enemistades entre minorías, grupos étnicos. Vou falar tamén de Yequitia Star, que despois vou a falar tamén da súa evolución cara a Congrastar, que vai ser unha organización clandestina de mulleres que nace no 2005 e está tamén un tanto ligada ao PLD, que basicamente buscan a implantación do confederalismo democrático tendo a súa área non mixta, a autonomía das mulleres. Dentro de Yequitia Star tamén vamos a poder encontrar cousas tan interesantes como Malallín, que falarei un poquinho despois delas, que é a resolución de conflictos a marxe dos sistemas legais dentro da propia organización, con xente especializada en poder solventar os problemas. Despois, vamos a ter no 2011 as primaveiras árabes. Siria vai ser un dos territorios nos que van a ter lugar. Estas revoltas van a desembocar nunha guerra civil e o territorio sirio vai a quedar dividido, non é que este dividido o territorio sirio, senón que diferentes grupos van a tomar o poder das rexións. Que pasa no norte de Siria? Que as forzas de defensa do Estado sirio van a ter que retirarse para poder ocuparse da guerra en outras áreas, e entón as compañeiras do movimento kurdo van a aproveitar esta ocasión para declarar a súa autonomía. O 19 de xullo de 2012 é cando declaran autonomía,
van a comezar a desenvolver o seu proxecto político que realmente xa viñan sementando anos atrás baixo os principios políticos de diversidade multiétnica e religiosa. É dicir, acabouse isto de que X comunidade non poda falar a súa lingua, de que X comunidade non poda practicar a súa religión, e vamos a ver como van a xerar diferentes estructuras para que todos estexan representados dentro da sociedade. Como falamos antes, dentro do concesionismo democrático están tamén os pilares da liberación das mulleres, por iso vamos a ter un montón de estructuras que nos van a garantizar isto. Dentro das estructuras mixtas sempre vamos a ter unha facción que vai a ser non mixta, integrada única e exclusivamente en mulleres, e despois, aparte, vamos a ter as estructuras específicas de mulleres. Despois o tema da ecoloxía e a democracia directa, que é un pouco como se levan a cabo todas estas políticas. Vale. Vamos a falar un poquinho das estructuras da revolución. Como vos comentaba antes, isto pasou un proceso, non? A idea de superar o Estado implica que as estructuras vayan tendo diferentes funcións. Temos aquí as tres estructuras que a día de hoxe están conformadas de un xeito un tanto distinto como estaban ao principio. Pero, como me parece máis útil falar delas, pero falar un pouco de como é a actualidade, pois vou facer así. Temos o TESDEN, que é Terquera Democrática, que é un movimento democrático que basicamente o que vai facer é aglutinar diferentes partidos políticos, sindicatos e outros grupos. O que fai a día de hoxe é un pouco a marxe da propia autoorganización velar porque as cousas marchen, que todas as estructuras teñan a autonomía que teñan que ter, que ninguén se sobrepase. Despois vamos a falar do Consello Democrático Sirio, que establecese uns anos máis tarde. Temos aquí este edificio superchulo, está en Deriz, a imaxe que temos de fondo, é unha asamblea do principio da revolución, de feito. Pois vamos a falar un poquinho do Consello Democrático Sirio, que tamén é un pouco unha organización paraugas que vai a ter todas as estructuras de Rojava. Xa despois, hai moi pouco, vamos a falar da Administración Autónoma do Noreste de Siria, que é fundada no 2018 e que vai a conter todos os cantóns, todas as rexións que se uniron á revolución. Porque, se ven, a revolución comezou nas áreas kurdas, pouco a pouco, coa liberación das forzas de Rojava, dos territorios ocupados do Daesh, o que fixeron foi ir anexando o seu proxecto. Entón, temos as partes kurdas e despois tamén temos un poquinho máis que temos nesta foto áreas árabes e de outras árabes, asirias, temos tamén armenios por aí, de todas as etnias, non? Por exemplo, temos Deir ez-Zor, Raqqa, Tazka, Menbij, que son áreas árabes, históricamente. Temos, por exemplo, Raqqa, que foi a capital do Estado Islámico. Temos Deir ez-Zor, que foi unha das últimas áreas que se liberaron do Estado Islámico, aí é onde se proclamou a caída do califato, que están anexadas ao proxecto dende a súa independencia, están baixo paraugas da administración. Temos aquí un poquinho como se estructura a administración, que temos dende o máis pequeno, que sería a comuna, ata a propia administración. Imos ter a comuna organizada, que son aproximadamente 200 familias, penso, que poden organizala. Temos tamén o barrio, o subdistrito, despois temos o distrito, cantón, a rexión e despois a propia administración. Como os comentaba aquí, hai varias rexións que están conformando a administración autónoma, que serían estas 7. Temos, por exemplo, Afrin sería a kurda, despois temos tamén Kobane,
temos Camislo, temos Delft. Esa poboación tamén estivo baixo o dominio do Daesh e foron as compañeiras tanto do PKK, da guerrilla, como das YPG, as YPG as que tiveron que baixar e liberar a poboación de Sinjar, tanto facendo corredoiros humanos como atacando o Daesh. Despois Turquía, Turquía é unha guerra constante onde a diario temos bombardeos, ataques a civis, ataques a militares, infiltrados dos servicios secretos, pero destacar un pouco estas tres operacións que son as que levou Turquía nos últimos anos a cabo contra Rojava. Temos o escudo de Éufrates, que foi unha suposta operación para protexer zonas do Daesh, que foi unha excusa basicamente para anexar zonas de Rojava. Despois temos a operación Palma de Oliveira, que foi a invasión ao cantón de Afrin, que non se ve moi ben por aquí, pero foi a invasión ao cantón de Afrin, que a día de hoxe está repartido entre Turquía e grupos islamistas. Simplemente unha pequena parte continúa a estar rexida baixo a administración, unha parte onde se atoman refuxiados que se negaron a marchar das súas terras, e ali organizanse baixo o sistema do confederalismo. Aparte comentar que a día de hoxe Afrin ten un proceso de asimilación brutal, que Turquía construiu aí edificios institucionais, as escolas pasaron a estar cheos de bandeiras de Turquía, os rapaces están obligados a falar en turco. No tema de que conviven cos islamistas, comentar que hai un brutal índice de trata de mulleres, basicamente hai desaparecidas. Unha muller sae da casa, desaparece, non se sabe onde está, ás veces chaman a familia para pedir rescates. Hai estudios de xente que está enfocada xustamente para o tema dos dereitos humanos en Afrin, que saiu a luz de mulleres que levan un montón de tempo desaparecidas, e de repente saen fotos que estaban na base militar de X grupo islamista, e estaban basicamente esclavizadas, que non dirían tan siquiera prostitución, porque nin reciben nada a cambio. É como... Despois falar da Primavera de Paz, que é a última operación que levou Turquía a cabo contra Rojava. En teoría o plantexaron como unha operación para asegurar a súa zona, porque eles aseguraron que os kurdos dende Rojava estaban atacando o territorio turco. Non sei se podo ver aquí. Levouse a cabo nesta rexión de aquí, Serikaniye, foi ocupada, a día de hoxe está baixo as mans de Turquía en grupos yihadistas, novamente, casualidade. Basicamente o que solicitaron foi un cinturón de seguridade, a expulsión de unidades de defensa. Isto conlevou tamén a expulsión da poboación. Hai un montón de refugiados. A guerra de Serikaniye tamén conlevou ao martirio de moitísimas compañeiros e compañeiras das unidades de defensa e das unidades de autodefensa internacional tamén. Despois o tema do réxime sirio. Ao longo de todo este proceso, o réxime sirio, a pesar de terse retirado de xeito voluntario, non cesou nos ataques contra o proxecto político dos kurdos. Podemos poner o exemplo de Afrin, como vos comentaba. Afrin queda un bastión de resistencia, que é un campo de refugiados. Para chegar ali, o que hai que facer é baixar un pouco a áreas sirias para despois poder acceder. Isto implica que pasar un control policial, militar do réxime.
nos últimos invernos foi épocas moi frías, e a administración o que pretendía era enviar gasoil á xente da FRIN para que non morrera de frío. Que fixo o réxime sirio? Fixo un bloqueo. O fixo co tema do gasoil, o fixo con temas de alimentos, o fixo con temas de medicamentos. Despois tamén comentar que, por exemplo, a última guerra en Camislo, Camislo é unha cidade que está compartida entre o movimento kurdo e o réxime sirio, que se produjo ali, basicamente que faccións do Estado sirio asasinaron a unhas AIs, que son policías de control de pasos, de seguridade, e aí comezou unha guerra. Cal foi a resposta do réxime a este asasinato? Basicamente foi unha resposta tal que pretendía enfrentar a árabes e kurdos novamente. 2 días, penso que foi 2 días despois do asasinato por parte do exército sirio ás AIs, produciuse o asasinato a un líder tribal árabe. O réxime botou as responsabilidades á poboación kurda. Por sorte, a resposta da tribu árabe foi contar a verdade e falar en prol da poboación kurda. Pero, quedan a día de hoxe todos eses intentos de minar os logros da revolución. Vou a pasar entón á parte de mulleres. Vou a falar de Congrastar. Como vos comentaba antes, Congrastar é a refundación de Yekitiastar, que comentaba antes, que naceu no 2005 en toda esa clandestinidade kurda, desa organización previa á revolución. Congrastar é unha organización para augas de mulleres que recolle todo o resto de organizacións. Está organizada dentro das bases do confederalismo, democracia directa, autonomía das mulleres, por suposto, e a ecoloxía. Podemos dicir que a Congrastar é unha homóloga o que falaba antes de TECDEM, que recollía un pouco todas as organizacións e velaba polo cumprimento dos obxectivos do confederalismo. Para os cargos de Congrastar rotan cada 2 anos. Cada 2 anos elíxense novas persoas que son as propias integrantes das estruturas que van a tomar o poder. Congrastar organiza diferentes áreas da sociedade, temos aí reflexadas. Podemos por exemplo de a importancia da economía para a emancipación das mulleres nun territorio que dende hai moi pouco cambiou o chip, é dicir, a que hai nada as mulleres continuaban a estar en casa e non podían sair sen un home. Entón vamos a dar importancia á economía e que facemos? Congrastar creou, por exemplo, mercados exclusivos de mulleres. É dicir, tes un espazo na cidade con postos adicados para que as mulleres vendan ali o que elas queiran. Despois tamén temos fábricas de téxtil, que ali é moi importante, polo tema dos vestidos, de preparar os uniformes para os combatentes e tal. Pois temos sitios especializados pedidos por Congrastar para que as mulleres desempeñen ali unha labor consigan os seus propios cartos para ter ese tipo de autonomía. Relacións diplomáticas, Congrastar ten a súa propia parte de diplomacia. A nivel internacional, destacar que ten a día de hoxe activa unha campaña que é Women Defend Rojava. Nesa campaña traballan tanto persoas propias de Oriente Medio como compañeiras internacionalistas e busca un pouco ser unha fonte de lazo en proxección do que pasa en Rojava cara ao exterior. Falaremos despois un pouco tamén no tema de xustiza, que son as casas da muller, Manajin, que tamén comentei que en Yekitiastar estaban funcionando na clandestinidade.
Vou a falar agora un poquinho así de diferentes organizacións de mulleres que son independientes, que, bueno, non son todas porque hai un montón, como comento, pero sí que teñen un punto de importancia. Por exemplo, aquí temos Rajin Rojava, que é unha organización que recolle as xornalistas de Rojava. Tamén ten o periódico Jinja, o que busca isto está un pouco ligado coas ideas de genealogy, non? Tamén as noticias, a información está contada sempre dende un punto de vista antrocentrista. Entón, estas compañeiras o que fan é contar a súa propia historia, tamén promover que outras mulleres falen, ademais, darlle esa visión diferente, non? Jinja, de que podedes buscalo en internet, non sei se hai castelán, sei que en inglés sí que está. Ten aí un montón de artigos, entrevistas a mulleres. Tamén queren enfocar un pouco en Oriente Medio, entón podedes ver falando a kurdas, a árabes, a armenias, a compañeiras de Afganistán. Bueno, tamén dentro desta organización levanse a cabo diferentes tipos de organizacións para facilitar que as mulleres podan desenvolver este tipo de traballos, non? Que se queren chegar a ser xornalistas, pois teñan esta facilidade. Vale, despois falar un poquinho de Sara, que é unha organización que vai nacer na cidade de Camislo, vai a loitar contra a violencia de xénero. Basicamente o que fan é realizar campañas, realizar manifestacións, seminarios, congresos para concienciar a poboación, a súa vez que informar as mulleres. Teñen tamén formacións de temas xurídicos e, a súa vez, tamén teñen apoio ás mulleres por se necesitan espacios seguros ou por se hai que actuar en calquera momento. Despois temos tamén aquí o Ministerio da Muller, ten presenza nestes cantóns, e a área kurda tamén traballa nestes campos diferentes, non? A economía, o tema dos dereitos infantís, que é algo que a verdade está cambiando moitísimo en Rojava. Podo por exemplo de que os nenos teñen un nivel de escolarización brutal para esas áreas. Eu estive polo xeral en áreas kurdas e houve algo que me chocou moitísimo cando, por exemplo, viaxei a Raqqa, é que os nenos non estaban nas escolas, os nenos estaban traballando. Hai que ter en conta que tamén eles se fan así, non? Pero esas áreas teñen autonomía, en cada lugar tes determinado proceso porque hai determinados contextos, hai determinadas historias. Pero, concretamente, nestes cantóns, teño que dicir que é asombroso o nivel de alfabetización e escolarización que teñen os rapaces. Falar tamén un poquinho desta fundación, que é a Fundación de Mulleres Libres de Rojava. Comentar que nace no ano 2014. Basicamente busca un pouco abarcar os espacios que a administración ou outras organizacións non poden chegar. Vai a ter os obxectivos de mellorar a situación económica, non? Porque ao final que unha muller poida ter independencia económica vai a facilitarlle moito a vida, de poder sair de situacións de violencia, de elixir onde ela quera estar, tamén a mellorar a participación. Se ben é certo que as mulleres a día de hoxe están presentes en todas as esferas, sí que hai casos de algunhas que por cuestións familiares, por cuestións de non me atrevo ou que sexa, costalles un poquinho máis, non? Pero son conscientes de que eso non debería pasar, entón buscan ese xeito de poder impulsar. Bueno, despois promover a igualdade, que, bueno, isto está en absolutamente todas as organizacións, non? A igualdade entre sexos, a igualdade entre persoas de diferentes religións e diferentes etnias. Vale. Bueno, falamos agora da Marajin, que, bueno, comentaba dende que falamos de Bienestar, a Casa da Muller, busca solventar os problemas das mulleres ao marxe da parte legal, non?
do xulgado, por así dicilo. É parte de Congrastar, tamén unha estructura dependente de Congrastar. Ten as súas orixes, como dicía, no 2011. Basicamente o que temos, por exemplo, aquí está organizada por nais, por mulleres varias, pero maiormente son o que se coñece como as llaves, que son as nais, as mulleres con experiencia, que encárganse de recibir a mulleres que acuden a ese lugar con problemas, sexa por violencia, sexa porque non me quero casar con X persoa, problemas varios, o que tratan é de mediar, de propor unha solución. Ás veces pasa de que a familia vai ali, enténdense, entón solucionase o problema. Neste caso sempre vai haber un seguimento, por se acaso, non é que a muller se marche e xa está. Despois tamén temos situacións na que non hai unha solución. Nestes casos temos a opción de ir tamén á vía judicial e a opción de levar as mulleres a casas seguras. Vamos a falar das mulleres de autodefensa. Como comentaba ao longo da charla, a autodefensa está presente na parte armada, pero tamén no outro tipo de estructuras. E as mulleres están presentes en todas as estructuras. Falamos, por exemplo, das Forzas Democráticas Sirias, que naceron unha coalición que naceu da necesidade de combatir o Estado Islámico. Está integrada por diferentes grupos, como son as YPG e as YPG, e as mulleres participan dentro dela, moitas veces a cabeza das diferentes operacións, tomando sempre as decisións de xeito conxunto. Despois temos os consellos militares locais, que naceu como un xeito de descentralizar o poder militar, que as decisións estivesen tomadas dun xeito máis equitativo. Ten a súa parte de sección de mulleres. Despois falar das YPG, que penso que todos as coñecemos. Inicialmente en Rojava existían as YPG e foi un ano despois da programación das YPG que naceron as YPG, que son as unidades de defensa de maioría kurda e non mixtas. Despois temos as forzas de seguridade internas, que son os ASAIs, que adícanse basicamente a estar en os postos de control de paso de carreteras, das cidades, por cuestión de seguridade. Sempre que saes dunha cidade vas a ter un control ao longo da cidade en determinados puntos estratégicos, por así dicilo. Tamén están estas compañeiras. Despois falamos tamén das forzas de defensa civil, que son as compañeiras que temos ali, que outra vez son as llaves, as mulleres maiores, que tamén son algo moi representativo da revolución de Rojava e da sociedade, a forza que teñen. Están organizadas xa máis a nivel de barrio. Estas mulleres traballan como mediadoras en conflictos tamén, traballan defendendo edificios, traballan defendendo o que é as reunións da comuna. Temos arriba unha imaxe dunha compañera das YPG que o que está facendo é dar información ás mulleres que pasarán a tomar parte das forzas de defensa civil. Temos aquí Jinwar, que, Jinwar quería deixalo para o final porque é un sitio un tanto especial. Como pon aí, Jin significa muller en kurdo e war significa fogar. Jinwar é o fogar das mulleres. A idea de Jinwar nace tamén das montañas. As compañeiras das montañas, nas súas teorizacións, reflexaron a necesidade de construir un espacio físico, unha cidade que estivese integrada simplemente por mulleres. É como un paraíso. As compañeiras en Rojava, ao longo do seu proxecto, no ano 2016, comezaron a andadura para construir esta pequena vila que vai crecendo pouco a pouco. Foi unha construcción que implicou a toda a sociedade.
non? Porque ao construir as diferentes casas que hai ali levou moito tempo, as mulleres dos povos aledaños que había aí achegábanse, axudaban todos os días. Comentar tamén que isto é parte do proxecto de Congrastar, é unha colaboración entre Congrastar e as compañeiras das estructuras de Genealogy. Bueno, comentar que temos 5 espazos que son fundamentais na aldea. Temos unha escola onde os rapaces que viven ali poden ir a aprender. Bueno, é o mesmo sistema que se emprega no resto de escolas da administración. Temos unha academia porque é fundamental que as mulleres para a súa emancipación teñan formación tanto política como de outros ámbitos. Temos unha horta que está ligada á parte do ecoloxismo, de afastarse o capitalismo, de non ter tanta necesidade. Despois temos o bucán que debería ser como a tenda, que é onde as mulleres venden as súas propias cousas, ademais de que hai outros produtos como higiene básica que se obteñen fora, pero bueno, están aí para o servizo. Tamén dentro da vila, comentar que ligado ao bucán, ligado á tenda, estas mulleres fan pan, que é como o pan máis rico de Rojava, que está feito polas mulleres ali, vendese no bucán, asisten, a xente dos povos aledaños asisten a comprar a ese bucán que está xusto un poquinho antes de esta entrada, está aquí un poquinho antes. Algo máis reciente é Xifallín, que é unha clínica que se atopa dentro da vila, que basicamente é unha clínica dentro dunha perspectiva construída polas mulleres. Un xeito de realizar a medicina, tendo en conta as especificidades que temos as mulleres. Tamén dá moita importancia o tema da medicina natural. Dentro da súa horta tamén adican un espazo a plantar determinadas plantas que dentro dos seus coñecementos están ligadas a, o tema de curar un dor de barriga, todas estas cousas, danlle moita importancia e o puxeron en práctica nesta clínica. Bueno, comentar que a idea de que as mulleres que residen aí son mulleres que saíron de situacións de violencia, como un refuxio de mulleres dentro de Rojava. Sin embargo, non está formado simplemente por mulleres de Rojava. Temos mulleres da parte do Kurdistán turco, de Bakur, temos mulleres de Peshur, temos mulleres árabes. É un espazo, como toda Rojava, plural. Comentar tamén que o tema da presenza dos homes, visitas de compañeiros para determinados eventos sí, pero bueno, un espacio non mixto. Despois sí que poden estar os nenos ata que cumplan a maioridade, despois teñen que abandonar a vila, porque iso está pensado como un espacio única e exclusivamente formado por mulleres, coas dinámicas que nos xeramos. Bueno, ata aquí un pouquinho de explicación.